As bicicletas aquela tarde non nos podíamos imaginar o que pasaría despois. Era xoves e estábamos moi contentos porque non había clase o día seguinte. O ambiente en Coristanco non era normal. Huía fume cerca das casas e a néboa non deixaba ver nada. Como era Samaín, na escola contáronos historias de mortos vivientes, santas compañas, payasos asesinos e homes lobos que vivían nos nosos montes. Eu nunca creí en nada diso e quixen demostrar que todo era mentira. E quedei esa mesma tarde cos meus amigos Lío, Xu, Vinque, Dalán e Rasa para ir ao Monte Castelo e demostrar que todo iso son contos. Collimos as bicicletas e pedaleamos durante unha hora. Ao principio íamos rindo, pero foise facendo de noite e ata as árbores daban medo. De repente quedei só e puxeme a correr ata que cheguei a un prado e dime conta de que estaba rodeado por unha manada de lobos. Estaba tan asustado que perdín o coñecemento. Cando despertei estaba na porta da miña casa coa roupa rota e rascazos por todo o corpo. Non sei como cheguei ata ali, pero os meus pais botaron unha bronca porque era moi tarde e ademais perdera a bicicleta. A partir dese día, as noites de lúa chea convírtome nun neno lobo e ando polos montes de Coristanco.